Bueno, pois como galego que son, vou a decir que depende. Sempre digo que depende porque non hai unha resposta única que se para todos os rapaces. Si buscamos na lei, probablemente teríamos que decir os 14 anos, que cando se poden dar de alta en redes sociais estas cousas. Pero na práctica, cada vez máis o regalo estrela da primeira comunión é o teléfono móvil con conexión a internet, non un teléfono móvil calqueira. Entón, ten que ser cada familia a que decida, en función do grado de madurez de cada rapaz, cando se lle dá un móvil. Incluso dentro da mesma familia, un rapaz e unha rapaza poden evolucionar de xeito distinto, e un dis pois aos 10 anos, outros dis aos 12. Cada familia, insisto, ten que avaliar cada caso, ver o grado de madurez de cada chaval, e aí é cando podes decidir.